Neste caso, a forma correcta é supervivente, con E na terminación. E, de feito, esta é a solución que se dá na maioría dos casos para os nomes deste tipo que derivan de verbos da terceira conxugación, como neste exemplo, que de sobrevivir temos supervivente. Esta é unha forma de crear sustantivos e adxetivos bastante frecuente na nosa lingua, e podese facer a partir de verbos de calquera das tres conxugacións. Cando partimos dun verbo da primeira, rematado en ar, tamén se mantén o A na terminación do nome derivado. Por iso de cantar temos cantante. Pasa o mesmo cos verbos da segunda conxugación. Entón, de crecer temos crecente. O verbo remata en er e mantense o E na terminación do nome. E seguindo esta lógica, cabería esperar ter un I na terminación de nomes derivados a partir de verbos da terceira conxugación. Pero o certo é que isto sucede só nunha minoría dos casos. Por exemplo, de saír temos saínte, de concluir, concluínte, ou de constituir, constituínte. Pero, para a maioría de nomes deste tipo derivados de verbos da terceira, o que temos é unha terminación en ente, con E. E a razón é que a maioría deles son cultismos que se aproximan máis á forma latina do verbo do que derivan que non a forma moderna que coñecemos hoxe en día. Por exemplo, do escribere latino temos escribente, aínda que a forma actual do verbo sexa escribir. E pasa o mesmo con influente, de influir, ou con relucente, de relucir. E isto vémolo moi ben no exemplo polo que se nos pregunta, porque supervivente é moito máis semellante na forma ao supervivere latino co sobrevivir, que é a forma que empregamos hoxe.